O tecido empresarial de Ribadumia únese nunha asociación para loitar polos intereses dos negocios da vila. Baixo o nome Ribadumia Agárdate, a agrupación comeza a súa traxectoria con 40 establecementos. O obxectivo é fomentar as compras nos negocios da vila e atraer clientes de toda a comarca. Porque daqui, bueno, de alguna maneira, temos tendas, temos locais, comerciais, de todo tipo, e, polo tanto, poden facer aquí a compra, e nos momentos nos que estamos a vivir, eu creo que cada vez temos que promocionar máis o comercio local, porque é unha maneira de promover a economía. A asociación estrease cunha campaña de Nadal. Dende a agrupación preparan diferentes iniciativas como a creación dun spot de Nadal, sorteo de vales de compra e rascas de premios para os clientes dos establecementos asociados e 2 concursos de decoración a través das redes sociais, tanto para os establecementos como para os fogares. Contamos cunhas rifas donde que hai premios entre 100 e 50 euros para gastar no comercio. E tamén os comercios asociados darán uns pequenos rascas cun detalliño para o cliente. A campaña de Nadal de Ribadumia Agárdate conta coa colaboración de Pepo Suevos. O actor remarcou a importancia da unión dos pequenos comercios e as vantaxes de comprar neles. Que o comercio local ten unha función moito máis importante que o de axudarse uns a outros a vender máis. É tanto como facer barrio, como facer vila, como ese problema que hai agora tan en riba da mesa de que non se pode socializar. Mola moito poder ir de compras a tomar un café ou non sei, a dar unha volta por aí, e que todo o mundo teña boa relación, que todo o mundo saiba con quen está falando, con quen se cruza, que poida comprar aquí, alá, que un comercio axudo do lado, porque mira, que déime sin papel para a caixa registradora, déixame ti e tal. Ese tipo de cousas fan a vida moito máis agradable. Outras das campañas que ten prevista a asociación é unha recollida de xoguetes solidaria. Os interesados en participar poderán facer as súas doazóns no Concello de Ribadumia, no Rincón de Cris e nos Castaños. Dende o Concello tamén aportan o seu grande area e preparan unha iluminación en toda a vila para invitar a xente a percorrer as rúas. O acendido terá lugar o vindeiro día 5, pero nun acto pechado para evitar aglomeracións.